Ola, boas. Ese che digo que che podo conseguir unha alacena dos anos 60 como esta sen gastar un diñeiral. Os mobles vellos adoitan ser despreciados ou pasados por alto polas persoas que os levan vendo anos e anos cas mesmas pintas. Pero isto é unha oportunidade para o resto de nós, que vemos neles o moble perfecto para darlle un toque de personalidade ao noso salón, comedor, cociña ou incluso pasillo. Estas alacenas xurdiron como fresqueiras, armarios pensados para conservar alimentos en neveira, colocados na sombra para conservar o fresco da casa e gardar tamén a baixela do día a día. En España popularizáronse nos anos 50 e 60 e recollían solucións dos gabinetes metálicos ou icebox estadounidenses dos anos 20 e 30. Por iso moitas levan peches e ferraxes de aspecto industrial. Por dentro estaban perfectamente compartimentadas para pan, fariña, louza ou útiles de mesa. E hoxe, coa restauración adecuada, recuperan esa funcionalidade e dan un toque de cor moi actual. Por exemplo, esta alacena está en Wallapop aquí ao lado e mira no que se pode converter simplemente recuperando un pouco a cor. Pero non é só unha, tamén atopei estas outras que teñen moito potencial. En algunhas, quizáis hai que recuperar un pouco as ferraxes, pero noutras un toque de pintura é máis que suficiente. Ou incluso unha limpeza, se o que queres é que se vexa o paso do tempo. Se che gustaron, deixeche os detalles para conseguilas na descripción deste vídeo. E agora, cóntame, cal queres que sexa o seguinte moble que busque en Wallapop? Cal é o que ti estás buscando para restaurar?